A ver, hola, hola. Sí, A ver, ahora sí. Ahora me hola, pone hola. finalizado. Hola. Hola, hola. Hola, hola, que tal? Escoítase, escoítase. Hai alguén aí? Ahora sí, ¿eh? Parece que sí, parece Escoítase. que sí. Parece que sí. Ujú. Ok, pues joder. Ahora sí, ¿no? Ahora sí. Hola, hola. Pois sí, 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 Ahora sí, sí. ahora, Pues veña, correcto. aí vai a música de inicio. Alright, Veña, veña, aí vamos. está. Vos pensade que son as 11 da noite e xa está. Pues veña, é como se non pasara nada. Aí Empezamos o estamos. programa, eh? I'll stand up on the cloud and shout out loud, you're the one for me. Aí vamos, aí vamos. Your love by my side, the world will be mine, you're the one for me. You're the one. Arriba. Bueno. Aquí Xa estamos. estamos aquí. Estamos tras aí un pequeniño incidente na conexión na que non se nos oía e a verdade é que eu creo que puido ter sido o mellor programa da historia dos Pois sí, o mellor inicio, o mellor inicio. non escoitándose a verdade é que nunca o Bueno, saberemos, non? Pero salieron auténticas joyitas aí. puido ser un programa épico, pero bueno, aí Facíamos unha reflexión ben importante. sí, Que non me acordo quen calé, pero fai? sí. Pero da igual, porque unha recordar eu, porque fixen eu, entón bona de recordar. Ah, Porque somos os últimos de Filipinas, porque sí. a 23 de xullo ni Dios fai directos. Nadie fai directos, En tío, cambio a aquí verdade. estamos nós, Aquí estamos nós, resistindo. tío, Somos a resistencia, joder. Sí, Efectivamente. nós e nadie máis, tío. No, ni Nada, Dios, ni Dios. Ahora que Ni Dios. pasa? Ahora todo o mundo na playita claro. pa aquí pa lá, tomando un daiquiri non sei en que, e os E directos non. contagiándose por aí. Ahora debemos estar nós e máis os do Fuenlabrada cas súas familias. Que tal, cariño? Como te tratan aí? Fatal, es unha mierda isto todo. Pero non creo que haxa moita máis xente facendo así esta cousa así Eh, en directo. Ves? Bueno, aí está. Ao final, mira que meteu pasta, cabreiro. Cabreiroa. Joder, cajo na cona. Pois sí, que público tan fiel temos aí. Un saludo temos, para temos. Carlos Alberto Hombre. Sánchez, para Gustavo Sachoni, para Carlos Iván Romero, para Fran de Lobeira. Gracias, Sí. os nosos de sempre. Carlos Alberto mandoume Para Aspi, Luisón. Carlos mandoume unha mensaxe antes pola tarde dicíndome que a semana pasada non puiden, pero hoxe e dixo, sí, estamos aquí, como a sempre, gracias por estar vos aí, porque nós sin vos non somos nada. Aínda así xa vai por Dios, pero sin vos non Sí. somos ninguén. Sí, a verdade que sí. O único que boto en falta é se cadra, a ver, igual é unha suposición miña, pero se cadra certa presencia do sector femenino. É un campo de nabos. Estamos aquí, Sí, a verdade que sí. Bueno, pero bueno, igual, Porque o noso contido é prácticamente 100% sí. masculino. Igual. Somos a canle Blade de Facebook. somos Blade. O sea, aquí falamos de cousas de homes e como Men's forjar un cuchillo, Sí, esas hombre. cousas, tío. Bueno, joder, hostia, logo, ten que haber para todos, non? Ten que haber para todos. Non lle cerramos as portas a ninguén, Próximos programas. De feito, non é por meter cizaña, non? O sea, Sí. poñendo símiles masculinos, meter cizaña pode ser dixo Nacho Vidal. Pero eu penso que foi un pouco o detonante de que Osvaldo leve faltando varios programas, non? O tema de que non introducamos temas, non enganchamos co público femenino, el aí como que se ve un pouco abaixo. Claro. Sí. Bueno, era o momento de decirlo tamén, el si vai estar a semana que ven, a mellor igual en directo pues podemos verbalizalo, debatilo un pouco, pero Fede, para un momento. Estás dicindo que nos imos ver en directo logo?
ímonos ver en directo a Y semana bueno, que ver en ven. directo. Sí, sí, sí. Atención, atención. Atención, Primicia. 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 Espera, que Primiciosa. vou poñer música de Pon primicia. música de Con música de primicia, por favor. Isto vai dedicado para os 10. Hostia, temos 10 personas ahora aquí, Aí Isto está, música de... vai dedicado para os 10 que estades aí. Aí está, O música de vindeiro. primicia. O vindeiro xoves vaise rematar Eso, a xa ves, primeira tempada dos últimos de Filipinas. Sí. Joder. Bueno, Somos a resistencia, pero ata un punto. Sí, Claro. En claro. agosto esa resistencia cansa. é Nos, que a resistencia con tanta calor... Claro. Xa como diría Estrella Galicia, resistencia sí, pero chegou o momento de botarse a las barras, entendes? Exactamente. Nos era moita oriña de ir xa necesitando, bueno, pues parar un pouco como todos vós e tal, e vámoslo facer, joder, pois os xoves que ven, é que mellor maneira de facelo que é en directo desde Noia, desde o Liceo, ás 10 da noite, por favor, os 10 que estades aí, que nos seguides sempre, Carlos, Aspi, Gustavo, bueno, todos vós, por favor, se podedes, o sea, sei que ides estar virtualmente fijo, pero se podedes vinda hasta Noia. Me cago tal, que sería hasta bonito, estaría de salir con nós un pouco e tal, participando así in situ, sería precioso. A mí pareceme unha idea... Podemos facer un concurso ali, claro, joder, entre por 10, o sea, non hai problema. Sí. Pero eso, de especificar que é en directo, que nós estamos sempre en directo, pero... E ollo, porque é unha hora antes. Nós vamos ir a Noia, vamos a unidade móvil dos últimos de Filipinas, vamos a plantar a unidade móvil ali no Liceo, un despliegue fuera de serie. Cortan Noia para eso. Cortaron unha vez, que foi para meter a Panorama e París de Noia xuntos, e para nós. Non sei a segunda, cortan Noia, a la arriba, vindo da serra, e máis, o sea que os xoves que ven, xoves día 30, 10 da noite, os últimos de Filipinas, en vivo e en directo, vale? No Liceo. O sea que preparadevos, vinde que en poidades, vai ser moi chulo, así unha noite, esperemos que non chova, e se chove, pois xa vai ser criminal. Pero ollo, que é as 10, que a xente non me llama. Sí. Vai ser as 10, porque prometemos liarnos, e daquela, pois, canto antes empecemos, pois, mellor. Moito mellor. Non significa que antes acabemos, senón que cando antes empecemos, mellor. Mellor, E ali en directo promete, en directo é sempre, pero en vivo promete que igual nos alargamos un pouco máis, como dixo. E eu espero que... Dixo tamén o noso ben querido. Noso ben querido. Noso bo e generoso Nacho Vidal. Nacho Vidal, claro. E esperemos que haxa tamén representación do sector femenino. Bueno, a isto quería eu, pasa que tiña outra sorpresa, eu. Sí? Vaya. Tiña unha sorpresa como... A ver, contos. Como vamos a ir a Noia, eu vou ir. Pero pasa que o Xía xa foi a Noia para ver os tristes. Hostia. Vale. Foi cando fixen unha exposición de fotos en Noia, tamén veo ela. E a ver, xa foi a Noia. Dixo, Moncho es de puta madre, pero ya para ir tantas veces a Noia, coño, sempre vamos ali ao Chelino, que está de puta madre, pero dixo, a ver, e dixo, eu vou, pero eu vou se me deixades facer unha sección. Hombre, por favor. E entonces eu dixenlle, home, comprenderás que eu non son o que levo os pantalóns neste programa. Eu voulle comentar, se eles ven que hai tirón, porque estes son os que saben desto, se hai tirón, eu considero que deberías de facer unha sección, porque así hasta justificamos e ainda che pagan a cena a ti tamén por facer a sección.
no? Pois E- eu e- tampouco levo os pantalóns, hoxe literalmente, non nos leva, non? non o vou ensinar, pero penso que, aparte, déixame adiviñar, pero creo que isto te lo acabas de quitar de la manga así ahora rápido. No, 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 Que no, está no, Uxía, No, que no, na no, vez no, nos está no. dicindo, pero este cabrón que di. Que va, No, no, porque no, no. Contovos como foi isto. Jugar con Contovos como fuego. foi isto. Eu tive en clase hoxe e entonces salín da clase e levaba unha semana facendo a cousa esta loco. E ao acabar a clase dixen, foi dicirnos, estamos conectados, hai unha conexión extraordinaria, o sea, foi en plan, Uxía, estás pensando o mesmo que estou pensando eu? Bueno, non foi así, ela dixome, vamos a cenar. E eu dixen, hostia, estaba pensando eu mesmo. E fomos cenar, fomos cedo, pim pam, picamos un tal, non sei que, e comemos que? Comemos fondue de flor, franceses de creux, fomos ao Galipizza, que patrocina esta sección, e comín palitas de pollo, rancheras, tal, non sei que, unha hamburguesa, de que era hamburguesa túa? Con fruto, unha cousa extraordinaria, era frutos rojos, tiveron os huevos de meterlle nunha hamburguesa mermelada de frutos rojos. Pois quedalle de puta madre, Sí. Sí. E entonces foi a acabar e entonces vexo o mensaje de Pedro. Vexo aí no WhatsApp que temos. Tal, pregunta galaica e dixen eu, me cago en la puta, que temos o programa e marchei correndo, sin pagar. No Galipizza, xa aviso desde aquí que se hai alguén vendo o programa no